ante este novo exercicio de irresponsabilidade política por parte do presidente da Xunta de Galicia, o noso posicionamento é categórico. O Partido Popular continúa a impor un proxecto de nova estación de autobuses ao marxen dos intereses da cidade de Ourense. O Partido Popular continúa a levar adiante un proxecto de nova estación de autobuses ao marxen do proxecto de estación de alta velocidade na nosa cidade. O Partido Popular empecínase irresponsablemente en impoñer a nova estación de autobuses e a nova estación do AVE ao marxen do pleno municipal, que, como todos sabedes, é quen ten as competencias de desenvolvemento urbanístico na nosa cidade.